Uns 350 corredores tomaron a saída este domingo no Trail da cidade, convertendo a proba na máis concorrida das 3 edicións disputadas ata de agora. A carreira, organizada pola Asociación Arousa Neo, é a primeira das 5 citas que integran este ano o circuito Arousa Revolution Trail Series. E viña este ano cargada de importantes novidades, unha delas o cambio de percorrido respecto a anos anteriores. Cunha lonxitude de aproximadamente 15 km, os participantes tiveron que atravesar, ademais do Monte da Cidade que dá nome á proba, outros espazos singulares e de gran atractivo deste municipio, como é o caso do Parque Periurbano de San Roque ou o Parque Natural do Vilar. A vitoria nesta ocasión na categoría masculina foi para Víctor González, do Lodeiros Trail. Por detrás dele entraron en segunda posición Carlos Lorenzo e de terceiro Esteban Toucedo. En canto á categoría feminina, a gañadora foi Beatriz Barroso do Tribul Trail, completando o podio Elena Matalobos e Pati Martínez. A carreira celebrouse sen ningún incidente de consideración e os atletas participantes destacaron tanto o alto nivel organizativo como tamén a espectacularidade do percorrido. A organización da proba xa está a pensar na próxima cita do circuito. Neste caso será o próximo 24 de febreiro, coa disputa do Trail de San Isidro, na Pobra do Caramiñal. As inscricións para esta carreira xa están abertas, podéndose realizar a través da web www.arousa.com.